Bueno, moita atención, buracos por todas partes, táboas levantadas e parafusos que son máis que un perigo. Así falan, así describen o paseo peonil de San Vicente do Mar os veciños do Grove. Din que está absolutamente abandonado, que todos os días teñen sustos. Xente que tropeza, xente que cae e que se leva golpes bastante importantes. Pero o que pasou este domingo foi moitísimo máis grave. Mirade, iba paseando por este paseo unha muller de máis de 40 anos, cando de repente tropezou, foi directamente coa cara no chan e bateu no chan. Tanto que quedou inconsciente. Estades vendo que mesmo tivo que intervir o helicóptero para levar ao hospital. Isto era previsto que tiña que pasar. Isto é o pan nuestro de cada día. Xa non é que caiga unha persona e Deus. É que isto está como a ruta turística dentro da península do Grove. Isto supón que ven centos de personas diarias. Corren os mismos riscos que pasou a esta señora e que está caendo xente continuamente. Esa xente non protesta porque, gracias a Dios, non pasan cousas máis graves. Esta señora sí que foi unha cousa gravísima. Lola, resulta un pouco complicado se non miramos para baixo camiñar por aquí. É que a historia é que ti tes que ir mirando por suelo. Non podes ir mirando para este paisaje tan bonito que temos. Ti tes que ir pensando sempre a ver onde poño o pé. Danos, mira. Estamos aquí, nin hai tabla siquiera. Nada, nin tabla. E ademais, mira que profundidade ten eso. Aí metes unha perna e queda sin ela. Este paseo estaba perfecto. Isto morreu fai un montón de anos, isto fixos hace 20 e tantos anos. Entonces, eu penso que non pode estar en uso, e se está en uso, teñen que pensar que hai que arreglala. Hasta la punta, todo está suelto. Hai tablas que están sueltas dun extremo e outro. Entón, para que vas en un balancín. Imagino que non vos sorprendeu isto que pasou con esta señora. A ver, sorprendeunos un pouquiño, feito de que a señora quedara inconsciente aí tanto tempo. A verdad, a señora iba grave, veo o helicóptero e todo. E menos mal que estaba un médico que pasaba por aquí, que é un residente de aquí de San Vicente, que estuvo atendendo constantemente hasta que veo a ambulancia. Todos estes anos, Lola, cantos accidentes recordas ti nestas táboas? Mira, pódeche contar, mira, un señor que eu conocía, que un día vino coa cara toda negra. Logo, unha señora que tamén la conozco, un brazo roto. Cantidad de xente de romper perna, brazos así. E logo golpes na nariz, porque va de cabeza. Moitísimos. Eu penso que empezou a echarse un pouquiño de remiendos fai 2 anos, o sea que 20 e tantos anos estuvo absolutamente abandonado. Canto mide o paseo? Pois creo que mide 2 kilómetros... 2 kilómetros e cuarto, así 2 kilómetros 200 metros, ou algo así. Hostia. Ai. Ten cuidado, Lola. Madre mía, que temos ter un problema aquí grabando. Madre mía. Mira, eu vivo aí ao lado. Para mí sería moitísimo máis cómodo ir polo paseo, que chego antes que ir pola carretera. Cando vou con bolsas ou con algo, teño que ir mirando onde poño o pé, non é así. O sea, que temos un paseo tan bonito, por favor, conservalo.